están de vacacións todos. Bueno, disculpad a miña voz, estou un poquinho afónica, pero por estas temperaturas que tanto temos frío como calor. Vamos a falar dos 50 anos deste centro. Tiñamos a todas as autoridades convidadas, pero se mirades, as autoridades somos nós, todos vós e todas nós. Moitas gracias por estar. A boa idea que tiveron aqueles que presentaron a súa primeira candidatura no que era o Teleclube foi unha moi boa idea, porque a partir de aí esta parroquia sonou en todo o mundo, vou decir como alcalde de Vigo, en todo o mundo, do mundo mundial. Entón, bueno, te empezas a rir, porque senón eu xa falo en galego, e falaba en galego. Agora que me decía a miña avó, nunca deixes de falar a túa fala. Unha vez que deixes de falar a túa fala, pois xa non eres ti. Entón, eu fago moito caso a miña avó. Pois foron 50 anos. 50 anos onde estábamos no Teleclube, pasamos ao CAR, e do CAR pasamos ao CVCV, que é o Centro Veciñal e Cultural de Valladares. Esta parroquia medrou, e medrou moito, e tamén medra aquí dentro. Medra as súas posibilidades, o seu asociacionismo, a súa liberdade, as súas actividades que participan. Me acordo que no primeiro momento que se montaron as vogalías de mulleres, aquela estaba na Gandón de Concelleira no Concello de Vigo, empezamos a montarlas e eu lembrome que as mulleres empezaron a acudir ali, porque tamén me lembro de que íbamos ao Teleclub e as mulleres non podíamos tomar un café. Non podíamos tomar un café naquela cafetería espectacular que tiña o Teleclube, porque só podían entrar os homes. As mulleres só iban a coral ou ao teatro. Diz que Manolo Rivas lle gusta moito a flor do toxo, cada quen ten o seu tanto que ten. Pero, bueno, Manolo Rivas, aquel cheiroulle a can, algo lle dixeron, e dixo, non vou, dixo unha disculpa, que estaba indisposto, dixo. Cajarrinchado. Sí, estaba indisposto. E chamaron no sitio a Xurxo Souto. Ese xa sí que foi, xa lle prestaba. Sí, eu sin camiseta e contra o mundo, carnocho, feito muralita. O toxo, bueno, do xódromo é un sistema moi simple. Sí. Trázanse dous carreiros, ambos os dous lados da toxeira municipal, con cada seu tractor. E logo amarras unhas cordas ao tractor e dos tractores, aí amarras xa o homenaxeado, así en plan, como a San Andrés. Hai o aspas tamén. E aí danlle lume aos tractores e xa vai o tipo aí aproveitando da tensión superficial e xa queda feito un nazareno. Sí, que é o que se trata. Correchou chío das porqueiranas que tan galanas van traballar. Van traballar, van traballar. Pom, pom. La rai la la, Pom, pom, la rai la li. pom. Pa miña mensaxeira. Pom, pom. Para estar con todas e todos vos, porque ele ademais
é unha persoa que agora é alguén importante, alguén que está no cumio do mundo, por así dicilo, pero que non sempre estivo aí. E para estar aí tivo que ajabear, como tantos outros, e era un home que procede das capas baixas da sociedade, como a todas e todos vós, xente do pueblo, xente sin filla, verdade? E era un home que non se avergonza desta súa orixe, este un home que non se avergonza de recoñecer que ele comezou neste mundo, comezou sendo pinche da construcción. Ele foi un home que non se avergonza de recoñecer que ele andivo dando masa, ele non se avergonza de recoñecer que andivo acarrexando cemento, acarrexando falar, porque ele é un home sinxelo, xa dixen antes, estou me repetindo, pero é un home, sobre todo, que fala unha linguaxe clara. Un home que lle chama o pan, pan, o viño, viño, o queixo, queixo, e non como fan outros que o pan chamanlle de pan, o viño chamanlle de pan, e o queixo chamanlle de fromage, cando ven se ve que é queixo. É un home que fala directo e claro, un home que non anda polas ramas. Sí, polo, perdón. Un home que non anda polas ramas. Digo, chame as cousas polo seu nome. Así que aquí vos deixo, para palabras que quiso llevar un reclaro, o meu querido amigo, como José Pampingo. Os dedos dos pésimos chuchar. Hola, familia. Hola, papás. Hola, mamá. Hola, rapaces. Que no. Normalmente os chamados grandes cociñeiros complícanse moito a vida na hora de escribir as receitas para logo confeccionar os seus pratos. Sí, xentes que Toño Vicente Arriñano ou Pepe Vieira son capaces de congregar o alfabeto inteiro na súa receita. Ben, nos imos demostrar que isto é totalmente innecesario, que se poden cociñar riquísimos pratos empregando só un abogado nas receitas para cociñalos. E hoxe imos dar 3 exemplos desta nova e revolucionaria técnica culinaria que nos chamamos cociña cacofónica. Ñocro. Ñocro, roscón do bo. Como son goloso, como monstro dos roscóns. Si xa non funcionaba da primeira, por que volvemos a meter a... Témolo automatizado. Yas. Meterle algo máis. Meter o pé na poza outra vez, yas. Adiante coa segunda receita! Ei! Pouco de pista, que aquí será. Cuidado que está cheo de ferro esta de verdad roxa. Parece un cemiterio este. Casas aquí. Isto é o autónomo que cae todo. Hai por aí que pode... Non esparas aquí e matas, Vai coller carreira. Colle máis. Non, así chega. Si que hai pista aquí a bola. Aí vai. Estás... Pou. Aí. Percebes quereces de reses. Vou apañar a cortiza dun castiro. Ai, ten conta de non mollar os pantalóns, que non se pillan as truitas coas bragas en xuito. Bueno, vedes que non perdeu nin pizca de graza o texto pasando, pero seguramente moitos de vos non comprendestes, pero sí, porque son filólogo e teño unha comprensión ya pouco, verdad? É que o texto non perde graza ainda, filetes. Agora imos ver como mellora este texto cando o escoitamos aplicando todas as variantes dialectais, ajeados, ceceo, cociño, adiante, Víctor.
Imos ca terceiro círculo. Kumara Brown, o nariz Turham, foi idea de ir a truita no rehato. Tu pau no caminho, onde se refixe vá um barco de fã. Onde barco a cá, sei que vai pular uma chucreira, ó. Comezou a enterrar. Ciao, come va? Tutto bene? Hola, Mi chiamo come vai? Marcello Mastroniani. Tutto bene, come nome è Franco Nero. Perché io posso parlare tipo Poderia decirle, Franco. In questa occasione o seu paisano Sean Peckinpah felicitò. per lui. Franco, fixeches un porto maravilloso. Bellissimo. Só ci faltava Soltanto ti aceitar. mancava trufare. Aquele dia Peckinpah estava un poco acatarrado. Tascatto. Hello. My name is Marlon Brando. Hola, meu nome é Marlon Brando. Franz Lundgren. Franz levantaba grandes paixões. O seu clube de fans, entre os que se contaban moitos empresarios de pompas fúnebres, enviabanlle flores ás estreas. What? Now, No, ramos non, Curl. coroas. Buscabas-me? Chegamos así ao final do arco, entramos aí, Pepe, mais eu, tomando, estamos todos quietos, lá no peito de café, os titanes, Mani Shakespeare. vari xestión, vai, xero cotido, nada, pensamos nós, ao final de arco, pois tamén, había de diálogo ao final de arco, pensamos, precisamente, porque a estamos chegando o Nadal e estas época postas un pouco tenro o corazón, non me pensas en integrarte con toda a xente, e pensamos en facer algo integrador, un final de arco integrador, porque esteamos Todo Dios. para todo, efectivamente, e pensamos en facer un hino integrador, e daquela que fixemos a idea que tivemos é coller. Y vinagre. Bueno, activo Xerda, activo José, Pepe, activo Pepe, a idea fora. Collemos un hino que ten unha música moi boa, pero non ten letra, que non lle fixemos. E collemos outro hino que ten unha letra carallida, pero unha música lixa. Que vivan rumorosos na costa verde sente un rayo transparente do plácido lugar. Que vivan santas copas de escura anunciatado no seu ben copa, santo broto